Hola, ¿qué tal? Bueno, vamos continuar coa arte nos reinos cristiáns, igual que no seu momento vimos a arte no reino musulmán, cando falamos un poquinho da vida, a cultura, aquí falamos un poquinho da religión, da sociedade, das cidades, o campo da cidade, e un poquinho de, bueno, de como era a cultura e a arte. Vamos pasar a falar agora de como era durante o reino cristián. Entonces, bueno, hai dúas grandes etapas diferenciadas e fame moita ilusión falar desta primeira. Logo os contarei por qué. Vamos mirar un pouquiño de que trata isto da arte románica. Logo veremos tamén un pouquiño da arte gótica. En canto á arte romana, eso, o primeiro que temos que saber é que se desenvolveu durante 3 séculos, o 10, 11 e 12, e que se construíron, foi a época onde se construíron tanto na zona de Ourense, Monforte, Zamora, León, todo un poquinho o que nos rodea, as provincias que nos rodean a día de hoxe, o estilo que máis abunda, xa que foi unha época onde se construíron moitas igrexas, mosteiros, catedrais, bueno, o románico tira por un estilo, busca un estilo moi escuro, de poucas luces, poucas ventá, paredes moi grosas, de pedra gorda, e as fachadas e as portas e as columnas decorábanse con esculturas, pois xa foran de santos, de escenas da Biblia, e todo, bueno, esto, todo o que tuvera que ver sempre relacionado ca igrexa. Os muros adornábanse con pinturas que representaban o mismo, pois ensinanzas da Biblia, e isto era moi útil porque o tema de que a xente puidera ver en imaxes representada a Biblia axudaba a que a xente entendera, porque moitísima xente na Idade Media non sabía ler nin escribir. En Galicia, o estilo románico ten na Catedral de Santiago o seu máximo expoñente, pero tamén está presente en mosteiros e igrexas, tanto no ámbito rural como urbano. A Catedral de Santiago é a obra máis importante do románico en Galicia. É certo que a posterior tivo reformas que foron de outros estilos, sigue sendo unha obra románica pola súa construción, pero bueno, ten como dicir, ten destellos, ten cousiñas que son de outras artes, xa incluso do gótico, co seguinte, pero bueno, xa son cousas moi pequenas e puntuales. Bueno, no saber máis, falanos un poquinho do arte en Galicia e de que o estilo románico espallouse a través do Camiño de Santiago por toda Galicia e que os bispos promoveron a construcción de catedrais con este estilo. Temos o pórtico das praterías, os abades tamén a construcción de mosteiros neste estilo. Neste momento tamén se produciu un esplendor na poesía galego-portuguesa e a música dos trovadores. Os trovadores é un pouquiño, non sei se coñecedes o que son as batallas de gallos, de raperos que están moi de moda, que, bueno, que improvisan, que se dan réplicas e respostas un a outros. Pois isto era un pouco mesmo, pero no século, entre o século X e o século XII. Eran músicos que se dedicaban a tocar e contestabanse uns a outros nunha especie de broma e sátira que se facían entre eles. E nada, aquí temos un exemplo dunha igrexa románica. Temos que está construída como se fora unha cruz, que tamén é un dos xestos ou das cousas habituales deste tipo de arte, o tema de que tuveran unha torre do campanario e os arcos de medio punto, que é esta forma un pouquiño ovalada que ten a igrexa. Por que vos decía que me fai especial ilusión falar do románico? Porque, como eu vos contei varias veces, o meu pobo chamase San Pedro da Mezquita. Na meu pobo temos unha das que está consideradas das mellores igrexas románicas de Galicia. Despois da Catedral de Santiago, da Catedral de Ourense, creo que hai unha que é da Praza de Lugo. Bueno, esta igrexa é a miña aldea. É unha igrexa que é puramente románica, é románico puro, por eso ten tanto valor arquitectónico. E nada, bueno, para que lle botedes un ollo e entendades como é unha igrexa románica. Ten a súa torre do campanario máis elevada co resto, ten un cordeiro arriba polo feito de, bueno, o Cordero de Dios, tal. Esta entrada pequeniña ten un mosaico dun dragón que non se sabe moi ben nunca por que foi. E nada, e a entrada principal, que sería esta.
cos seus, eso, porque falábamos ca súa bóveda. Como podedes ver, falábamos aquí do tema dos arcos de medio punto, aquí tedes outro arco de medio punto, ves? E de que hai poucas ventás, como podes ver, hai as que estas 5 pequeniñas e 4 nos laterais. E a única luz que é natural que entra é na igrexa. Nada, por eso vos decía que me facía ilusión. Aproveitando que vos estou falando un pouquiño da miña aldea, nada, bueno, máis importante que contamos é o tema da igrexa. Temos aquí tamén a dos apóstoles. Ensino vos tamén, a modo de anécdota, o traxe tradicional de entroido da miña aldea, que son os galos. Os galos da mezquita, na miña aldea temos esta tradición, o noso disfraz tradicional. Eu teño o meu feito de neno e nada, simplemente eso, pois é a tradición dos recaudadores de impostos do século XV na miña aldea, que se disfrazaban de galos para ir recaudar impostos. Se facíase na época do entroido, quedou esta tradición ata o día de hoxe. Pois aquí tedes o que é o casco, que é o máis casi espectacular do disfraz. Logo o resto do disfraz é unha roupa moi colorida, sete cintas de cores, bueno, isto é a parte de abaixo da miña aldea. Bueno, está guai, a modo curiosidade, para que tamén vayades coñecendo un pouquiño máis de min. Nada, eso, que quedarnos do románico. A ver, isto tampouco é moi importante, pero bueno, sí que eso, que quedadevos co tema de que se desenvolveu durante 3 séculos e sobre todo que era unha época no cal as edificacións eran como moi escuras, pouca luz, moi pouco adornadas, bueno, buscabas un pouco a sobriedade. Que temos que sea totalmente o contrario a isto? Pois o seguinte estilo que tivemos, o gótico. O gótico desenvolveuse entre o século XIII e XIV. E todos os edificios que se construíron nesta época foron baixo o arte gótico. Si comparades, por exemplo, esta igrexa que se nos mostra aquí na imaxe, na páxina 112, que se nos mostra na 113, podedes ver que son moi diferentes. A da 113 pois ten moitísimo máis colorido, ten moitísimos máis recursos estéticos para que sexa máis bonita, non ten esta forma de cruz que ten a do románico, simplemente diferente. Temos outro dos grandes referentes do gótico en Galicia tamén en Ourense, na igrexa de San Francisco. É certo que o gótico é un estilo que en Galicia se deu moito menos, o sea, ten moita menos importancia comparado co románico. Temos tamén en Ourense unha das poucas igrexas prerrománicas, que Santa Comba de Bande, que é todavía, pois eso, anterior a esta época do século X, para que vos imaginedes desde canto tempo teñen esas igrexas que a día de hoxe siguen en pé, vale? Entón, nada, bueno, vamos falar un poquinho do gótico, con que entendades que as diferencias, todo o contrario, pois pasamos dunha época moi lúgubre, de pouca luz, de moita sobriedade na decoración, a unha época que é todo o contrario, pois diseñanse vidrieras de colores, diseñanse mosaicos, os arcos inténtase que sean os máis espectaculares posibles, están estes rosetóns que son especies de mosaicos tamén de cores, de vidros, que dan un cor dentro da igrexa, bueno, un cor non dan varias cores dentro da igrexa, bueno, búscase un pouquiño máis o que é a luminosidade, non? Eso, bueno, falábamos de que durante o século XIII e XIV este estilo, cando cobra máis importancia, son moitísimo máis luminosas, teñen grandes rosetóns, vidreiras, bueno, un pouquiño que acabamos de falar, que eran máis altas, que as súas torres todavía se buscaba que foran máis altas, e que se buscaba, pois, un movemento de pinturas máis realistas, máis o que podemos entender hoxe por pintura. Nada, que bueno, que sobre todo os principales impulsores do gótico foron os franciscanos e dominicanos, xa que eran dúas ordes de monxes que viñan da fora e traían esta nova forma de cultura artística, pero bueno,
como os comentaba, é moitísimo menos importante que o románico. O románico é que engaña en Galicia. Xa, a maior parte dos concellos grandes teñen no seu territorio un par de igrexas románicas, unha ou dúas seguro, porque eso, casi todas son desa época. É certo que a miña aldea está considerada das mellores, porque é románico puro. Nada, moito ánimo, seguimos, acabamos tema, bueno, por certo, como acabamos tema, o próximo día facemos o repaso xeral e facemos os deberes. Esto martes, como é martes, quedannos en sociais 2 unidades, hasta xoves, o luns, ata, o sea, martes, ata o luns da semana que ven non vos subo nada de sociais. Tedes que facer o exercicio 1, o exercicio 2, seguro, da página 115, e o próximo día subo o vídeo de repaso de todo e mando vos algunha destas actividades da página 116, vale? Pero bueno, se queredes ir empezando, podedes ir facendo o 1 e o 2, vale? Da 115. E eso, o xoves subo o vídeo de repaso e algún exercicio máis, e logo xa vos deixo hasta o luns libres, vale? Bueno, igual vos deixo un pouco máis dependendo de como vayamos en naturais. Bueno, nada, moito ánimo, non desconectedes, por certo, porque sí que noto que estades vendo menos os vídeos, vos pensades que eu non estou facendo seguimento, pero a min YouTube dá opción de ver desde eso, pues, cantas conexións teño, canto están durando as conexións, da xente que ve o vídeo, podo ver, entre comillas, canta xente diferente se está conectando. Claro, sei que hai xente que ve os vídeos 2 veces, pero habrá outra xente que entón significa que non se está vendo, co cual non desconectedes. Isto leva traballo, entendo que non é a mellor forma porque non temos ese contacto de que vos podedes preguntar cousas ou eu conto unha anécdota e vos contadesme outra anécdota, pero temos que seguir. Entendo que é un marrón e que vos tocara isto, pero bueno, tamén nos tocou a nós. Pensade que nosos profes tampouco estábamos preparadísimos a día de hoxe para pegar este salto, non? E máis, pois, eso, cas dificultades que tedes algúns de vos para conectarvos, para poder facer un seguimento online e tampouco se vos preparou para isto, que eso tamén en parte culpa nosa do profesorado e culpa das institucións que non nos axudaron a facelo, vale? Entón, nada, bueno, queda isto así e eso, para o próximo vídeo fago o repaso, podedes ir empezando o tema 1 e o tema 2, o sea, perdón, o exercicio 1 e o exercicio 2 desta páxina e mandareivos algún máis, vale? Veña, chao, saúdo, este vídeo vai ser largo.